Ben, hola, bons días. Estamos aquí para asistir a primeira sesión de Literarias Todas, co título Novas voces, éxitos eternos. Os premios nacionais levan nome de muller, que aínda así é a primeira parte, non? Esta é unha actividade que organiza o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, que ata hai uns días dirixía María Xosé Porteiro, que tamén coordinaba a comisión que programou esta e outras actividades que teñen presente no noso calendario ao longo de todo o ano unha serie de actividades con perspectiva de xénero e algo máis, non? Acompáñanos na mesa Ima López Silva, que foi a coordinadora real a que organizou realmente esta sesión e que tomará a palabra tamén nesta presentación. E tamén me acompaña Dolores Vilavedra, que actuará como moderadora. E temos tamén connosco a Alba Cid, que das tres participantes a única que está presente na sala, porque María Xesús Lama, como figura no programa, xa estaba previsto que entrase por videoconferencia desde Barcelona, e Olga Novo, que finalmente por obrigas imperativos laborais non pode estar connosco hoxe aquí, pero que nos acompaña tamén coa súa presenza desde a distancia, non? A todas elas, desde logo, agradecemento, tanto polo traballo de preparación que implica tanto dos que están do lado da mesa como que están do outro lado da mesa, a disponibilidade para participar nesta xornada e tamén, naturalmente, as persoas que nos seguen tanto aquí como as que nos seguirán a través de internet, non? Sempre digo que non é só as persoas que están agora en vivo asistindo ás xornadas, senón tamén todas as que nos seguirán no futuro, porque todas as nosas actividades quedan gravadas e colgadas para ser utilizadas e que logo teñen unha longa vida intensa, ademais, en todos os sentidos, non? E Literarias Todas, Ima López Silva, que representa a organización e coñece o proxecto desde que era unha idea casi informe, poderá expoñela a seguir, non? Pero, de todas maneiras, non estará máis recordar que, aínda que unha das nosas singularidades que sempre se menciona de que temos un sistema literario que ten por cabeza unha voz e un nome de muller, que nos fai algo singulares dentro do conxunto dos sistemas literarios, noutros aspectos parecémonos a todos os sistemas literarios, sobre todo no feito de que a maior parte dos períodos as voces de muller estiveron ausentes, mitigadas, anuladas ou directamente esquecidas, non? Que existiron, non? Pero sempre loitando contra as dificultades de visibilización, contra o feito de que non parecían dignas de ser conservadas, de que foron borradas da memoria, que foron borradas da historia, en definitiva, non? Moitas veces se nos di que a Irmá de Valladares, a Belina, que era tan boa poeta como ela, ou millor, ou que a Irmá de Añón tamén a Nicolasa, que era tan boa, un millor poeta que Añón, pero o feito é que nos temos que fiar de afirmacións dese tipo, porque prácticamente, de algunha delas ainda queda algún que outro poema, pero en realidade a maior parte da súa obra simplemente non foi digna de ser conservada, non pasou os papéis, non se conservaron os papéis, non pasou os arquivos, simplemente queda aí a idea de que escribían versos, como decía don Ricardo, que a Nicolás andaba compoñendo mentre procuraba nas pitas, non? Das últimas décadas, logo, algo cambiou. Hoxe creo que é imposible a ignorancia, que é imposible a desconsideración, o que non quita que quizáis aínda sexa certo que unha realidade espléndida está moito menos iluminada e moito menos coñecida do que sería de xustiza, non? E creo que ese tamén é un dos motivos que nos trae hoxe. Doulle a palabra a Ima, que exporá en que estaban elas pensando cando decidiron iniciar este ciclo e cal é a abordaxe que se propón para a xornada de hoxe, e logo xa deixo o meu posto para que Alba se incorpore a este trío que presidirá a xornada de aquí.
Boa tarde a todas, grazas, Charo. Bueno, en que estábamos pensando? En que estaríamos pensando nos cando se nos ocorreu isto? Bueno, no Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos levamos tempo, non, dándolle voltas aínda que parece, non, que a literatura galega pois ten plenamente normalizada a presenza das mulleres, non, desde o punto de vista profesional, o certo é que a nada que empecemos a indagar, pois as mulleres escritoras temos moito que dicir e moito que contar, non, sobre anomalías que vivimos nas nosas propias carnes, non? Polo tanto, nos parecía interesante, non, facer unha revisión da literatura galega con perspectiva de xénero e tratar de ir incidindo, non, nos diversos aspectos, non só o estritamente estético, pois para tratar de pulsar, non, cal é a situación, tanto canto a presenza das mulleres, non, e o protagonismo que poden ter as mulleres como creadoras, como a unha cuestión incluso máis xeral, non? Que é o que temos que dicir, non? Como mulleres e tamén que punto de vista aporta o feito de ser muller e que punto de vista aporta a escribir feministamente, digamos, non? E entón esa era a idea do ciclo, por iso se titula Literarias Todas, non? No sentido de que a literatura é moito máis, non? Ese feminino nas dúas palabras, e que a literatura é moito máis que a simple creación. Decidimos empezar polos premios nacionais porque, bueno, a literatura galega, o sistema literario galego, como moitos sistemas, fortemente dependente do sistema de premios, e, por tanto, a presenza das mulleres no sistema literario veu da man, en boa medida, do sistema de premios. O que pasa que creemos, e así o pensamos tamén no Centro de Documentación, que un dos retos, non, da nosa literatura en todos os aspectos é a súa exportación, non? E a internacionalización, non? Que agora que xa somos coñecidas e coñecidos dentro, pois que logremos selo fora do telón de grelos, non? E polo tanto, por iso nos pareceu interesante indagar con esta cuestión con mulleres que tivesen esa oportunidade de ser canonizadas en un sistema de premios alleo ao noso, pero de moito prestixio en Galicia, como é o dos premios nacionais do Ministerio de Cultura. Entón, como non nos caben todas, por sorte, nunha soa sesión, decidimos que as dúas primeiras sesións do ciclo fosen dedicadas a isto. Neste caso, xuntamos as mulleres poetas coa traductora, coa ensaísta que fala da fundadora, non? Que é Rosalía de Castro. Entendemos que Chus terá tamén unha reflexión sobre eso que aludía Charo, non? Esa idea da anomalía de ter unha muller como figura fundacional dunha literatura e ao mesmo tempo, bueno, pues as dúas voces tan novas, novidosas, pero con moita presenza como son Olga e Alba, pois facer esa reflexión conxunta. E a nosa idea é que a final de ano pois teñamos unha segunda xornada na que participarían pois as autoras de literatura infantil e juvenil que foron tamén recoñecidas con estes premios e unha persoa do mundo da traducción que tamén pois foi aí recoñecida. E tamén hai un motivo, e é que a literatura infantil e juvenil foi a primeira en ser exportada, digamos, masivamente no sistema literario galego e, polo tanto, ese vínculo coa traducción tamén ten un sentido. Esa é un pouco a idea do ciclo. Cada ano pois iremos tratando de incidir en diversos aspectos, pois pensamos tamén en falar cuestións sobre edición, sobre a ciencia literaria, sobre traducción, é dicir, non só falar da creación, pero, bueno, en cada momento pois iremos vendo que entre todas pois cal é o tema que mellor acae, non, ao que, bueno, pois a actualidade literaria, non, tamén, que creemos que tamén debemos ofrecer pois ese aspecto de divulgación desde o Consello da Cultura Galega a calquera persoa interesada. E máis nada, vamos comezar xa, que creo que estamos desexando todos. Pois entón chamamos a Alba para que ocupe este espazo e intercambiamos.
Ben, pois boas tardes. Moi agradecida ás compañeras do CEDIF por facerme a honra de abrir de alguma maneira este ciclo e por confiar en min para moderar esta primeira sesión. Imos entrar en materia xa de xeito inmediato. Acompáñanos hoxe pola orde que figuran no programa Alba Cid, coñecida como poeta, Premio Nacional de Poesía Joven Miguel Hernández no 2020 por Atlas. Temos en remoto a Chus Lama, María Xesús Lama, que, como xa lembraba Inma, obtivo no 2018 o Premio Nacional de Ensaio por unha magna biografía de Rosalía. Tamén en remoto Olga Novo, que obtivo o Premio Nacional de Poesía en 2020 por Feliz Idade. Faltaría, de alguna maneira, seguindo esa lógica de xénero literario, non? Coa que dividistes as sesións, Pilar Pallarés, que foi convidada, pero declinou asistir. Bueno, Pilar está un pouco afastada da vida pública e preferiu non formar parte desta mesa, pero hai que lembrar que obtivo en 2019 o Premio Nacional de Poesía tamén por Tempo Fossi, non? Isto, claro, foi algo moi chamativo, que 2 anos seguidos o Premio Nacional de Poesía fose para unha literatura que non era a literatura española. Creo que foi un toque de atención importante, non, respecto á calidade literaria, en concreto da poesía galega, pero xa visto con máis perspectiva do que pode ser as achegas desoutras literaturas do Estado español. Ben, hai un monte de cousas que estou segura que nos apetece falar con vosco, polo tanto vamos a intentar que as intervencións sexan breves, e eu quería empezar con algo que pode parecer un pouco anecdótico, pero que me apetece traer o debate ao terreo das vidas, non? Da realidade, da cotidianeidade, para arrincarmos dai. Logo xa teremos tempo de ir a cuestións máis abstractas, non? Lembrarlle a todo o mundo a nosa vosa condición de seres materiais con obrigas e con débedas e con afectos e con problemas. Que facíades, que estabades a facer cando vos chamaron para darvos a noticia de que as vosas obras recibiran o Premio Nacional de Poesía ou de Ensaio? Empezamos por Alba, que está aquí. Ok, boa tarde a todas, moi agradecida por este convite ao Consello e por permitirnos, seguro que intercambiar pois parte das aventuras que os distintos premios trouxeron. No meu caso, era o día da miña incorporación bastante sorpresiva, bastante azarosa, ao ensino secundario. Entón, acababa de aceptar unha praza en Pontevedra, e ia xusto coller o bus a Pontevedra. Comentaba antes aquí entre risas que non me quedou outra máis que ir contestando todas as chamadas primeiras nun bus ateigado de xente. E, bueno, a miña timidez aínda é algunha. Foi un día de verdade para recordar. Entón, efectivamente, tiña a Lucía al lado eu creo que era un ciclo de poemas titulado Isto é un poema e hai xente detrás. Pasa exactamente igual cos premios, efectivamente, hai xente detrás, e no meu caso foi así, foi algo completamente, pois, non sei, entreverado coa vida, con aquela circunstancia, e colleume un movimento 100%. Foi así. Bueno, por ir desmitificando. Olga, veña, seguimos coa poesía. Ben, boa tarde. Eu tamén, por suposto, quero agradecer o convite, non? E para estar, aínda que sexa virtualmente, non? Con vos esta tarde, bueno, especialmente quero agradecer a Inma, non? Pois o interese que puxo en que eu participase nesta mesa, e además que estou pois encantada de compartir este momento con, bueno, pois con Alba, con Chus e con Loli, non? Ben, onde estaba eu nese momento? Bueno, pois eu, a verdade é que, claro, pola mañá estive dando clases, estaba no instituto, cheguei a casa, xantei, sen decatarme de que tiña o móvil sen batería, cousa que me pasa bastante a miúdo. Entón, bueno, pois eu xantei tranquilamente, empecé a facer cousas na casa, logo ia ir pola miña filla ao cole, pero sooulle repetidamente o teléfono ao meu compañeiro. E entón alguén lle dixo: dille a Olga que colla o teléfono dunha vez ou que o prenda ou que o poña a cargar porque están a chamando de maneira insistente de algo importante, non hai forma de dar con ela. Bueno, cousa moi propia miña por outra parte. E entón, nada, eu a verdade é que nin imaginei
o que podía ser. Pero, bueno, si, en efecto, puxen o móvil a cargar, ainda tardou un pouco, claro, e cando prendín, claro, había moitísimas chamadas, xa WhatsApps e de todo, entón, ao momento xa chamaron e eran do Ministerio de Cultura, entón, bueno, en efecto, a sorpresa foi maiúscula, primeiro, porque non se me pasaba pola cabeza tal cousa, claro, e moito menos, bueno, como aludía antes Dolores Vilavedra, o feito de que, ademais, o ano anterior o premio fose concedido, claro, a outra poeta galega, a Pilar Pallarés, claro, parecía, desde logo, dar moi poucas pistas, non, sobre que isto podía, de alguna maneira, volver recuncar, non, na literatura galega. Co cal, bueno, pois a sorpresa foi maiúscula e eu teño que dicir que, claro, o primeiro no que pensei nese momento foi no meu pai, non? Que nese momento, pois xa, claro, xa falecera, e nese salto, non, pois dunha cultura labrega, non, dun home prácticamente analfabeto, pensei inmediatamente, non, no orgullo que suporía para el, non, pois que a súa filla, ademais de ser escritora, pois recibise un premio así. Aínda que eu, xa teremos tempo de falar disto, claro, ao mellor tenda moito a relativizar, non, esta cuestión dos premios, sí que nese momento tiven a consideración dese salto como de clase, non? Da consideración que por parte dos subalternos ten esa mal chamada alta cultura ou a cultura libresca ou a cultura académica, digamos, non? E iso foi realmente o primeiro no que pensei. Logo xa o resto da tarde foi terrible, claro, como acaba de comentar Alba, porque, claro, o teléfono foi, bueno, foi un delirio, non? Todo o día, deiteime ese día ás 2 da madrugada, sen cear, claro, porque non houbo forma, porque eu, ademais, decidín que quería contestar a cada un dos WhatsApps que me chegaban, porque sospeitaba que ante tal cantidade, se o deixaba pasar, pois non daría contestado nunca, me quedaría alguén pois por darlle as grazas, e non quería que iso acontecese. Entón, bueno, o meu home tivo a paciencia de contar de alí a 2 días o número de WhatsApps que me foran enviados, contou máis de 700. Entón, iso, para min iso foi, gran parte do premio foi iso, non? Sentir como aquel premio que era, a fin de contas, pois un premio a unha obra individual, non? Dunha persoa concreta, neste caso eu, fora vivido e sentido en gran parte case como bueno, eu digo sempre, case como un premio comunal, non? Un premio a unha cultura e a unha lingua e sentido e vivido dese modo pois por moita xente, non? E iso, bueno, pois foi, en fin, sentimentalmente ou emocionalmente tamén pois moi importante, claro. Xa me enrollei. No, está moi ben, moi bueno que contaches, ademais é moi interesante o dato dos 700 WhatsApps. Di moito empíricamente, non foi falta glosalo. Chus, contanos. Ola, bueno, pois moitas grazas tamén por este convite, por todo o traballo de Inma, por estar aquí Loli moderando. Tamén saúdo e estou aquí moi honrada con tan boa compañía poética e, bueno, non fai falta casi nin que fale, co ben que falades as poetas, pois xa enchedes a pantalla e o acto. Eu, a verdade é que teño unha historia un pouco así máis doméstica. Eu estaba aquí onde estou agora, na miña mesa de traballo, despois de enviar os rapaces para as súas respectivos estudos, os institutos, ou o que sexa, que sempre almorzo con eles e tal, e poñome a traballar ás 8 da mañá, aínda en pixama, cando de repente me soa o teléfono e me din a típica frase esta de le paso con el ministro. E a verdade é que foi así como moi surrealista, non? Bueno, a verdade é que me resultou moi increíble tamén. Era algo que nin se me pasaba pola cabeza. Desde logo,
penso que mesmo aos membros do xurado que fixeron a proposta non tiñan a expectativa de que puidese ter a sorte de ter os votos, pero, bueno, foi así unha especie de lotería na que eu creo que realmente o que se premiou foi a figura de Rosalía de Castro, porque levábamos tanto tempo esperando por unha biografía de Rosalía de Castro, creo, que pois igual que me pasou a min cando me propuxeron da Editorial Galaxia, que pensei non podo decir que non, porque isto hai que facelo xa, non? Pois creo que de algunha maneira unha biografía de Rosalía de Castro era como que se impuxo ali, non? Como unha novidade que apetecía ler, non? Bueno, eu sempre tiven a impresión de que a premiada foi Rosalía de Castro, a verdade. Moita modestia, vexeu por aquí, moita modestia, vexeu por aquí. No, francamente, creo que coincidiron, pois eso, que quizáis que eu tamén son unha autora muller que coincidía, unha autora muller Rosalía, unha autora muller a biógrafa, pero vaya, a figura de Rosalía é arrasadora, entón, bueno, despois xa falaremos sobre isto, sobre o que representa a figura de Rosalía, e todo isto, pero eso foi o meu primeiro pensamento, e desde logo foi a idea que contestei así nese momento aos que me preguntaban, porque penso que a xente interesa ler unha biografía de Rosalía, non unha biografía de fulanita. Isto é un pouco síndrome da impostora, Chus? O sea, que fixadevos que as tres, dunha maneira ou de outra, apuntades a que era o último que esperabades, de algún xeito. Sí, por suposto. Claro, eu contaríavos de, bueno, persoas coas que eu coincidín en algún momento, en algún lugar, en datas nas que se fallaba, xa non digo o Premio Nacional, xa non algún outro premio, e persoas moi preocupadas de manter os teléfonos conectados, de estar en sitios con cobertura, porque se falla tal premio e pois si me cae, non? Entón constato que nos vosos casos, co cual, bueno, me parece bastante significativos os comentarios neste sentido. Eu creo que Olga apuntou unha idea que é unha verdade irrefutable, non gustenos ou non nos guste, e moi a marxe do sistema de premios, recoñecementos e demais que vivamos ou que iramos vivir, porque ás veces non somos capaces, e é que de alguna maneira, cando che conceden un premio como este, pasas a xogar noutra división. Permitideme a imaxe futbolera, eu que non son nada futbolera, porque creo que reflicte moi ben ese salto xerárquico que das, non? Iso é así, gústenos ou non, e a pregunta que eu quería facer é unha pregunta bastante pragmática, tamén creo que unha pregunta como para ir ao gran bastante, que si pensades que o premio mudou a fortuna da recepción da vosa obra, non digo tanto en termos da valoración crítica, eu supoño que os premios se concederon tamén porque había unha boa valoración crítica, neste tipo de premios é normal que se manexen este tipo de argumentos, non? O libro ten boas reseñas de fulanito, de fulanita e demais, iso é unha base dende a que parte sempre. Non me refiro tanto a iso como cuestións máis prácticas, por exemplo, facilitou o espallamento da vosa obra en termos de traduccións, en termos de vos percibides que fostes máis convidadas a recitais, a cursos, é dicir, que repercutiu nunha maior presenza pública como profesionais, é dicir, que fostes máis reclamadas como profesionais da escrita, non? Gustaríame saber un pouco tamén isto, por comparación, se repercutiu no, digamos, campo cultural galego ou no campo cultural estatal, se houve tamén aí algún matiz. Esta sería un pouco a cuestión. Ben, doulle pois, non? Veña. Un apuntamento, antes de continuar, falaba Olga dun premio colectivo, non, dunha sensación case comunal. Eu teño para min de que iso ten moito que ver precisamente con como se reciben os premios, estes premios que se reciben case como premios á creación en linguas minorizadas. Hai moito disto, polo menos no meu entender ou na miña percepción logo de todo o que vivín. Ben, ata que punto mudou a recepción, non? Ou o posicionamento de cada unha de nós. Pois imos ver,
en termos de recepción da obra premiada, sendo realista, eu debo dicir que ao mellor as circunstancias do meu poemario pois xa eran moi determinadas, isto é, eu tardei moito en publicar, entón é certo que cando publiquei, dali a mes e medio, o Atlas esgotara a primeira impresión, e tivo, non, unha segunda impresión. O outro día, bastante de sorpresa, chegou ás miñas mans a quinta, chegou a casa a quinta, entón eu o que vos podo dicir, non, é que no momento, no anuncio do Miguel Hernández, sei que saíra a terceira rúa, non? Con isto intento explicar que de algún xeito eu creo que fortuna crítica tivera, é dicir, que fora un poemario visible, pero tamén as circunstancias pois eran as que eran, non? Eu no fondo levaba publicando dende nena, levaba espallando poemas pois por vías moi diversas e facendo un pouco de todo no mundo da literatura. Entón, non estou tan certa de que influíse moitísimo pois en termos, non, de espallamento da propia obra. E con respecto á traducción, que é outra moi boa pregunta, no meu caso, as propostas de traducción son previas á concesión do Premio Nacional. Era previa en castelán a proposta e as propostas que había dentro inglés tamén eran previas. O que sí que estou completamente certa de que activou pois foi outra visibilidade ou seguramente unha visibilidade tanto entre nós, non, no propio sistema galego, como estatalmente. De súpeto, pois, creo que foi un pouco semellante no caso de Olga, estábamos convidadas ao Barcelona Poesía, ao Festival de Xixón, a moitísimos, non, dos eventos poéticos dese ano, iso foi así. No meu caso tivo pois aínda algunhas consecuencias ben emocionantes, como pode ser o convite a unha residencia, non? A unha residencia por parte do Cervantes de Múnich, que acabou trazando unha especie de, en fin, de ollada ás outras Españas ou ás Españas verdes ou como se lle queira chamar, non? Entón acabou convidando a un poeta de Asturias, a unha poeta galega e a unha poeta cordobesa do sur. Entón, é evidente que o premio funciona en termos de visibilidade, pero por outra banda creo que simplemente funciona como unha especie de altofalante en algún sentido, non? A min sorpréndeme que en termos de traducción, non? De contratos, simplemente de publicación noutras linguas, tampouco fose tan relevante. Ben? Esa é un pouco a miña perspectiva, sendo práctica. Sí, bueno, pues creo que é unha perspectiva bastante realista, así, a pé de terra, digamos. Sí. Ben, pois no meu caso, claro, a concesión do Premio Nacional viña precedida, claro, doutros premios, non? E en efecto, eu creo que isto, claro, xoga un pouco o seu favor, claro, xa era o Premio Gala do Libro, o Premio da Crítica Española, logo veu da Galega, pero, bueno, xa foi despois, non, do Nacional. Eu creo, como a Alba, que, en efecto, é un altofalante, e, desde logo, o que sí que percibín foi un efecto multiplicador nas vendas. Eu non me acordo por que edición ía o libro no momento en que lle deron o Premio Nacional, si sei que agora vai pola 10ª edición, que, claro, para unha obra poética en galego é unha barbaridade, claro. Outro día, si falando cos de Calandraca, bueno, ainda nos riamos un pouco e tal, porque me dicían, bueno, é un bestseller, non? Digo, claro, un bestseller en poesía galega, pero eu creo que aí houve unha confluencia de moitos factores e era tamén o tipo de obra que é, digamos que esa confluencia vital, non, dunha vida que marcha, outra que chega, quer dizer que eu creo que hai un factor emocional e humano aí profundo, digamos, que seguramente achegou a obra a un público lector que habitualmente non vai cara a poesía, pero sí que foi cara ao factor humano, digamos, non? Seino porque, bueno, pois así mo teñen comentado algúns dos lectores, quer dizer, no meu instituto, por exemplo, pois viñanme con elas señoras da limpeza, por exemplo, non, para que yo sinase, a libreira aquí de Monforte dicía, non, é que hai xente que ven e compra de 5 en 5 exemplares para regalarte a uns tíos, a non sei quen. Quero dicir que trasvasou un pouco o que era estritamente o fenómeno de lectura dunha obra literaria e poética, non? Ese xénero supostamente minoritario.
Entón, bueno, aí houve, eu creo que ese outro factor. En todo caso, claro, o premio eu creo que sí que multiplicou, digamos, ese efecto. E logo, respecto ás traduccións, cando foi a concesión do Nacional, acababa de sair xa a traducción ao castelán, en Olifante, estaba en marcha xa a traducción ao catalán, perdón, é dicir, era anterior, e a traducción ao inglés xa estaba en marcha tamén, quero dicir, a única que se puxo en marcha despois é a traducción ao italiano e o polonés, que están traballando niso neste momento. Pero, quero dicir, había xa en marcha bueno, pues esas traduccións antes do premio. Pero si, eu creo que, bueno, e desde logo, con respecto aos convites a actos, recitais, festivais, etc., bueno, foi devastador, verdadeiramente, porque ademais a min coincidiume en plena pandemia, co cal todo era online, claro, se fose físicamente é imposible estar un día en Rosario, Argentina, e o día seguinte en Estonia. Pero como é virtual, sí que podes. Entón, fixen verdadeiras viaxes estratosféricas na mesma semana, non? Sí, foi un tanto esgotador, realmente, un tanto esgotador. Agora xa foi aminorando un chisquiño, pero sí, eu creo que a nivel iso nacional e internacional, non? Foi iso, un efecto multiplicador, claro. Moi interesante, por outra parte, claro, pero... Bueno, pois eu sobre a repercusión. No meu caso creo que un pouco diferente no sentido de que estamos a falar dun xénero que non é un xénero de masas, non? Xa a poesía non é a narrativa, mas ás veces acontece cun libro como de Olga, non? É dicir, que é moi apelativo, porque lle fala ás persoas de algo coas que todas nos enfrontamos, que é, pois eso, a vellez, o tránsito cara a morte e demais, e, polo tanto, bueno, pois é un libro, diríamos, para todos os públicos no mellor sentido da palabra, non? Pero o ensaio xa ten esa, digamos, zona de xénero un pouco minoritario, bueno, para aquelas persoas interesadas en determinados temas e demais, e entón, creo que o teu punto de vista non máis interesante, pero sí que sempre vai ser un pouco diferente o delas dúas. Isto como, quer dizer, que todo o que suceda co ensaio en termos de consecuencias do premio é máis significativo, me parece. É moi diferente, a verdade. Para empezar, eu o día do premio non tiven tantísimas chamadas tampouco, ou seja, foron pois unhas cantas chamadas de prensa e tal, pero o premio de ensaio creo que non é así tan estelar como o premio de narrativa e de poesía, non? Despois, da repercusión é que me quedou unha cousa por contar dese primeiro día, que foi a repercusión máis inmediata, que estaba, de feito, estaba moi apurada porque estaba acabando de preparar unha ponencia para o congreso que tiña que presentar aquela tarde, un congreso de literatura española do século XIX, co cal saín do anuncio do premio directamente a un congreso sobre literatura do século XIX. Entón, foi moi curioso porque, claro, pois da xente que estaba nese congreso de todos os hispanistas especialistas en século XIX, pois a maioría da xente non sabía quen era eu, porque eu sempre me movera nos ámbitos de galego, e apenas estaba empezando a tomarme en serio o de introducirme tamén e introducir a Rosalía máis nestes foros do hispanismo, non? Entón, iso foi así a primeira repercusión moi interesante, non? Despois, eu penso que sí que aumentou as vendas, claro, penso que sí que aumentou as vendas seguro, porque tamén o premio fai que
pois entre que o premio e que Rosalía en Galicia é unha icona e tal, pois converte un pouco nun libro de regalo tamén, aparte do libro para os receptores esperables que están interesados, sempre interesadas en ler sobre literatura galega, non? Pero digamos que deu ese outro salto de un pouco de público máis que pode ler ensaio e sobre todo ensaio biográfico sobre unha persoa, unha figura da cultura que sempre é chamativa e creo que sí que as ventas aumentaron, sen ser en grandes números, pero as vendas aumentaron, deulle unha vida un pouco máis longa e tal. E logo hai outra circunstancia que seguramente tamén xoga a contra de que tivese ou máis difusión ou que estivese máis esperable que fose máis esperable a traducción. É o feito de que este libro aínda está esperando pola súa segunda parte, non? Entón, esa débeda pendente pois é algo que eu creo que será o que fará dar o seguinte pulo, pero evidentemente a xente tamén, o público tamén está esperando. E supoño que as editoriais para unha traducción tamén esperarían a ver esa segunda parte de completar o período completo da biografía de Rosalía. Teño que decir que, por suposto, seguro que foi fundamental para a proposta do seguinte proxecto que me xurdiu e que xa creo que podo comentar, que aínda que será bastante máis tardío que a publicación da segunda parte, que é a publicación dunha biografía en castelán, porque me encargaron non unha traducción, senón unha nova biografía para sair na colección de Taurus, na que está a biografía de Concepción Arenal e Pardo Bazán, o cal tamén me parecía imposible negarme, porque a biografía de Rosalía ten que estar aí. Pois moitas grazas. Vamos cambiar un pouco de tercio. Non sei se Inma ti queres facer algunha pregunta, algunha observación, seguimos. Vale, vamos tirar dun fío que lanzou Olga e vou intentar meter agora no debate un vector que realmente pensaba introducir antes, pero se cadra mesmo é máis acaído agora, que é o vector xeracional. Vos sodes escritoras de 3 xeracións diferentes e entón gustaríame que na abordaxe do tema no que vamos a entrar agora, que tiverades en conta esa cuestión. E é a seguinte, non? Olga, ti falabas de que isto era un pouco un premio colectivo, de algún xeito, e eu agora quería que pensáramos isto un pouco desde a perspectiva da colectividade autorial, mulleres, escritoras, non? Entón, a pregunta era un pouco hasta que punto vos sentistes que isto formabades de alguna parte, erades un elo dunha cadea ou realmente vos tedes a percepción, e aquí non hai preguntas boas nin respostas, respostas boas ou malas, é dicir, valen todas, interesan todas. E precisamente gustaríame percibir eses matices xeracionais, o mellor, non? O caso de Chus está un pouco máis contaminado, efectivamente, pola longa sombra da figura rosaliana, non? Que sempre parece que parte do premio é para Rosalía, aínda que eu aquí discrepo, eu creo que outro tipo de biografías igual non levaban o premio, eu creo que o mérito da túa biografía é que é unha biografía escrita desde Rosalía, non desde ningunha posición a priorística na que ti te sitúes ideolóxicamente ou hermenéuticamente. Pero bueno, ese sería tema para outro debate. Entón, volvo á cuestión. Desde esta perspectiva un pouco comunal a que aludía Olga, non? Na que eu creo, insisto, que sempre hai un pouco de síndrome da impostora, de, bueno, como vai ser o premio só para mí, non? Pregunto, vos, mulleres de distintas xeracións, escritoras de distintas xeracións, hasta que punto aí percibides isto, que sodes un elo máis dunha cadea e que vos tocou a vos, de algún xeito estar aí nese momento, ou non, realmente vos percibides que este é un premio a vosa obra de xeito absolutamente individual, como un proxecto literario voso e que, bueno, que efectivamente funcionou e tivo recoñecemento do premio da crítica e do público.
Ok. Pois, a ver, non é tan doado reflexionar sobre isto. Eu teño para min, e algo disto xa o anunciábamos antes, que da mesma maneira que o premio trae moitísima visibilidade, non? Trae visibilidade e seguramente sexa visibilidade xa non só para unha obra, senón para unha poética, ás veces seguramente, penso mellor tamén no caso de Olga, para os mundos, non? Que esa poética arrastra consigo. A vez, eu creo que tamén trae visibilidade, ou polo menos temos a sensación de que coloca no espazo público a existencia doutras tradicións poéticas ou doutras xenealoxías poéticas. Eu iso sentín que era algo reivindicado ou sentín que sí se puña sobre a mesa, polo menos no caso de todos os premios de poesía. Creo que pasou cando lle concederon o premio a Tempo Fósil de Pilar, creo que pasou no caso de Olga, creo que pasou mesmo co Atlas. Eu sempre tiven a sensación de que no fondo parte desa alegría colectiva era porque todas, de algún xeito, estábamos a recordar que tiñamos unha tradición clara, non? Ou que podíamos trazar unha xenealoxía peculiar, unha xenealoxía que seguramente sexa interrupta, pero interrupta non ten nada de malo, quero dicir, interrupta tamén é resistente. Entón, hai moito diso, ao meu ver, hai moito de festexo por canto trae luz, digamos, a literatura dunha lingua minorizada, pero hai moito diso outro, hai moito de reivindicar que estamos diante dunha tradición determinada. A min gustame moito dicilo sempre con este termo, que é algo así como unha tradición rupturista, porque teño para min que moitas das experiencias, moitas das descubertas que a poesía en castelán foi atravesando nas últimas décadas, déronse antes, non? Na poesía galega. Entón, para min, realmente, houbo moito disto e foi algo que se presentou así tamén públicamente. Non sei se dicirvos en entrevistas, na recepción do premio ou demais, pero eu creo que foi unha constante. Pois creo que contestaches moi ben. Efectivamente, eu creo que a cuestión era, bueno, era outra das ideas que eu quería introducir despois, pero ben moi ao fío, non? Esta cuestión da xenealoxía. Claro, esquecín unha parte interesante, Loli, que era a parte do contraste xeracional. Home, aquí seguramente haxa que facer un apuntamento, é que o premio Miguel Hernández, pois en si mesmo, non? É un premio particular porque é sempre un premio a obras poéticas de poetas menores de 30 anos. Entón, para min, si é certo que era un premio que se entereu nin máis remota idea de que día se fallaba, efectivamente, parece que ningunha de nolas tres tiñamos idea, nin estábamos preocupadas por isto, se entereu idea ningunha, debo recoñecervos que a min a nómina do Miguel Hernández me facía moita ilusión, porque o Miguel Hernández foi recoñecendo durante moito tempo a poéticas que arriscaban bastante. Entón, non sei que nos achegará agora Olga dende o punto de vista xeracional, pero eu sí quería facer este apuntamento, que entrando no puramente poético, indo un pouquiño máis a reflexión sobre o xénero, é certo que o Miguel Hernández, en fin, foi durante moito un premio moi marcado e moi interesante para observar novos rumbos. Ben, pois no esencial, claro, concordo co que acaba de expoñer Alba. Eu penso que hai un pouco de todo, hai unha mestura, en efecto, a análise non pode ser sinxela porque, bueno, eu creo que nestas cuestións hai moitos elementos entrecruzados. Unha das preguntas que me fixeron, non me acordo agora en que medio era, creo que, non sei se non sería nunha entrevista en El País, era se eu tiña a sensación de que ese premio que se me concedía podía ter sido concedido a outros autores ou autoras anteriores, non, xeracionalmente, da literatura galega. Entón, claro, eu nese momento, ante esa pregunta, claro, agolpáronseme na cabeza tantos nomes que case non era capaz de responder. Entón, claro, empecé a dicir así, case o tolo, non? Eu que sei, pois dixen, claro, Luz Pozo, Ferrín, Novoneira, empecé a dicir nomes e nomes e nomes, e entón chegou un momento que lle dixen sí, era Sonia del País, sí, que lle dixen, mira, e moitos outros, por favor, pon na entrevista que dixen e moitos outros, non?
porque realmente era o que sentía e o que pensaba, non? Eu non quería dicir unha nómina de 3, 4 autores que parecese que eu cría que soamente se merecesen un premio nacional, senón que, en efecto, eu tiña a impresión de poder dicir infinidade de nomes, claro. Entón, creo que, desde ese punto de vista, en efecto, o premio ten como unha función de eco ou case de xustiza poética en algún sentido, non? É dicir, bueno, pois concédese esta persoa e esta obra concretas, pero aquí hai un eco dunha tradición literaria que obviamente tería merecido moitas outras veces, con outros moitos nomes e outras obras, ese premio ou outros, realmente. Logo, hai outro aspecto aí, bueno, que Alba facía referencia tamén, o tema de considerar o premio como un altofalante non soamente dunha tradición literaria, sino de determinados aspectos que conectan culturalmente, non, con esa tradición. No meu caso, por exemplo, un dos aspectos que se viu máis propulsado, digamos, polo premio foi o convite a distintos foros sobre o mundo rural. Sobre, agora, bueno, en xuño vou participar, por exemplo, no 5º foro da cultura e ruralidade, non? En Asturias. Ben, que era, desde logo, un dos eixos centrais non só dese libro, senón de toda a miña obra e un dos meus intereses máis profundos, claro, non? Entón, aí hai outra tradición cultural que tamén se ve, de algún xeito, iluminada, non? Cun foco, é dicir, esas marginalidades culturais tamén, a tradición ou a cultura dos subalternos, non? Dos negados, a cultura ágrafa, digámoslo así, que de súpeto, claro, vese con un foco en riba, vese iluminada. Bueno, iso tamén me interesaba, por suposto, dicir que o premio se considere ou pode considerarse como un altofalante para determinadas causas, non? Que había aí no profundo da obra, claro. Entón, esa é tamén outra xenealoxía. De todos os xeitos, e aquí eu creo que vou introducir outro aspecto que ao mellor poderemos debater despois, que é o feito de que eu tamén tiven a impresión nalgún momento, inda que ao mellor non me foi comunicado de maneira directa, pero sí indirectamente, é o feito da incomodidade respecto a un premio que ven do Estado español, non? É a propia denominación de nacional e non estatal, por exemplo, e o feito de se deberíamos renunciar, non? Ao premio. Cousa que, por outra parte, bueno, está ben o mellor reflexionar, non? Sobre ese aspecto. E eu sentí en algún momento que estábamos sometidas a unha especie de labirinto sen saída, non? Se non aceptamos os premios nacionais ou se non nos son concedidos os premios nacionais, é que nos exclúen. Pero cando nos los dan e os aceptamos, tampouco é bo que os aceptemos. Entón, aí volvemos a estar as mulleres noutro calexón sen saída, non? É dicir, non hai posibilidade dunha escapatoria digna, non? Pero, bueno, isto ao mellor xa é outro tema. Chus, interesa, creo, especialmente o teu caso, porque o ensaio é un xénero que, en xeral, en todas as literaturas, bueno, foi un xénero de voces predominantemente masculinas, non? Na nosa tamén, con algunha excepción singular, non? Como sabemos, o caso María Xequeizán, por exemplo, ou cando irrompe con forza, eu creo que é realmente quen entra o ensaio ao eido divulgativo, non? E volve a converter o ensaio, ou converte entre nós o ensaio nun xénero de lectura do común, da xente do común, que son os primeiros ensaios de Teresa Moure, non? Creo que aí hai un corte na historia do ensaísmo galego, pero é outro tema. Pero, quer dizer, que en todo caso a túa posición é aínda máis singular, non? Porque é certo que o ensaio foi tradicionalmente un premio gañado por autores. Entón, chegas ti e sumas esa dupla condición, non? De transgredir de algún xeito un máis, porque entras nun territorio no que non era tan habitual a presenza feminina, moito menos dunha autora que escribe en galego, non? Entón, bueno, a túa reflexión, como digo, engade un matiz curioso. Sí, para min foi, iso foi unha especie de
proxección clarísima, non? Eu tiña a idea de que, a conciencia de que era un primeiro premio a unha obra de ensaio en galego. Creo que era o primeiro, non? De ensaio. Non sei se hai algún previo, pero polo menos... Amendi. Creo que non estou segura ahora, pero bueno... Veramendi, é verdade, sí. Sí. Pero de Veramendi é de historia, creo, pode ser. Sí, exactamente, sí. Nacional de Historia, pero de ensaio, mirando a lista, primeiro premio de ensaio en galego, creo, de un libro escrito en galego. E logo, por outro lado, tamén tampouco é moi abundante a nómina de mulleres no Premio Nacional de Ensaio. Entón, era como que mulleres recibiron o Premio Nacional de Ensaio, pois a primeira foi Celia Amorós no 2006, desde o 75 que se daban os Premios Nacionais de Ensaio. E despois de Celia Amorós viñeron pois Victoria Camps, bueno, varias, pero como 5 ou así, Adela Cortina. Entón, para min, a min pareceume que era unha responsabilidade moi importante, sobre todo un recoñecemento extraordinario para a cultura galega, un premio de ensaio para un ensaio en galego. Pareceme que sí que foi moi importante, moi interesante para a cultura galega, non? E que fose de autoría femenina, pois tamén creo que hai unha parte de responsabilidade tamén como de poñer o pé nun territorio no que hai que ir normalizando a situación, non? Bueno, pois nos dous sentidos, non? No sentido nacional e no sentido de xénero, pois creo que é ten unha proxección colectiva clara, non? Bueno, pois vamos a seguir avanzando con outros temas que teñen que sair necesariamente e que de alguma maneira xa está implícito algo do que imos abordar agora nas vosas observacións. A ver, vamos a facer un pouco de historia, imos mirar un pouco cara atrás, como non temos ningunha narradora aquí, casi que eu asumo que a mí me tocaría un pouco falar aquí non do xénero narrativo, porque eu creo que as narradoras tiveron moito protagonismo en Galicia en, de alguma maneira, normalizar a autoría femenina, visibilizar a autoría femenina e ademais que foi algo que se produciu moi rápido, non? A min gústame sinalar o ano 2000, que é un ano en que Xerais publica unha antoloxía que se titula As narradoras, e que é unha antoloxía que fai a petición, non? Pedindo como doitan ser estas cousas, un pouco de circunstancias. Bueno, os resultados do punto de vista da calidade literaria é desigual, tamén como case sempre nestes casos, pero eu creo que realmente o volume aí conseguiu marcar ese punto de inflexión, non? Entón, a partir de aí, o que fora excepción, de algún xeito, hasta aí, pois moi rapidamente pasa a equilibrarse en termos tanto de cantidade como de calidade da produción. E pensade que en 2 décadas temos unha morea de narradoras que conseguen éxitos de público, éxitos de crítica, seren traducidas, están nos clubes de lectura, que é todo un fenómeno que tamén daría para outra reflexión, dicir, socioliterario e demais, e algo que se produce moi rapidamente, non? Porque é certo que a poesía, claro, como xa sabemos, a partir da figura de Rosalía, pois eso imprime carácter, está casi no noso ADN colectivo e de alguna maneira o comportamento do xénero é un comportamento diferente desde esta perspectiva do xénero poético, digo, desde a perspectiva autorial, non? Pero coa narrativa a nosa historia é moi diferente, chegamos prácticamente ata o século XX con individualidades e en 2 décadas realmente borramos ese escenario de individualidades illadas e o que temos, pois, é unha produción absolutamente neste sentido equiparable a de outras literaturas moito máis consolidadas desde este punto de vista, non? Entón,
houve un momento, Inma recordará, porque participaches nun debate da revista Tempos Novos sobre esta cuestión, a finais dos 90, primeiros do 2000, cando efectivamente estas novas narradoras entran en tromba, non? na literatura, que lembrei isto un pouco fío do que decía Olga desta dualidade, non? De que facer, estar, non estar, hasta onde chega o compromiso, hasta onde somos escravos do marketing, as complicidades, en que momento fan que deixemos de ser nos mesmas, non? Entón, eu lembro moi ben porque aquel momento había voces que se alzaron con moita precaución e que alertaban contra o que se consideraba desde algúns sectores unha moda violeta. E bueno, que estades sendo sometidas a unha especie de sobreexplotación polo feito de ser escritoras, con todo o que iso xenera, de poñer o foco, claro, e había voces que se resistían a iso, non? E que decían que non, que erades escritoras cun proxecto e que o vosso proxecto de alguma maneira se defendía só e que, bueno, que non podía de alguma maneira caer nese xogo, non? Un pouco a aporía que ti definías desde un punto de vista levada a outro nivel. Entón, a pregunta creo que inevitable é hasta que punto vos sentistes que o tratamento mediático estaba en algún momento contaminado por esta cuestión, un pouco de moda violeta ou de sobredimensión da vosa condición de autoras, ou realmente vos percibistes que isto era unha cuestión absolutamente secundaria e irrelevante, non? Creo, interésame un pouco como dato para que nos permite testar hasta que punto a evolución efectivamente da nosa literatura neste sentido foi rápida cara a unha normalidade, non? Ou non, ou seguimos sendo, digamos, suxeitos de moda e suxeitos susceptibles de lecturas que van máis alá ou máis acá do que sexa a nosa estrita produción artística ou intelectual. Este é un pouco o tema que quería poñer ahora en riba da mesa. E sei que é complicado e que dá para unha boa, para varias voltas. Pois sí. A ver, eu penso que en primeiro lugar, pois hai unha, para poder contestar ben a isto, partimos dunha certa distorsión, polo menos no caso do xénero poético, que xa citamos 1000 veces, que é a distorsión desa centralidade simbólica da poesía dentro da literatura galega, non? Isto tamén nos daría para outra tarde inteira, porque é certo que esa centralidade simbólica ou esa presenza, non, esa certa visibilidade das mulleres na historia da poesía galega ten sempre para min un dobre gume, non? Ten sempre, bueno, non sei nin por onde empezar, quero dicir, sempre hai que preguntarse se é resultado isto de certas resistencias históricas ou xenéricas, non? Porque é moi boa cousa lembrar que, o de sempre, a poesía é un xénero moito menos dependente do mercado que a narrativa, que a poesía é, efectivamente, un xénero de entrada moito menos patriarcal, non? Que o ensaio, e que, por outra banda, pois, home, sempre ten maior, como dicir, presenza editorial, maior vida editorial que outros xéneros como o teatro. Con todo isto estou intentando dicir que, de algún xeito, tamén somos conscientes dende hai décadas que a poesía era un xénero amable para a entrada no campo literario para moitas e para moitos. Polo menos, digo eu, ia dicir dende os 80-90, pero que penso que non, dende moito antes, non? Entón, isto para empezar, esta distorsión, hai que partir desa distorsión. Logo, notei eu, polo menos, en termos individuais, que de algún xeito a miña condición de autora estivese mediando moito por aí. Home, o ano pasado, que o temos ben presente como ano Xela, e que ademais, pois, supoño que Olga tamén o viviu bastante así, se nos deu esa circunstancia que de golpe moitos dos eventos ou moitos dos fastos do Día das Letras, tal e como son concibidos, de súpeto miraban cara a nós, porque casualmente pois éramos mulleres poetas as que, en fin, se lles puxera o foco, non, por unha circunstancia determinada que era este premio, non? Entón, de algunha maneira reclamábasenos tamén para falar pois doutras autoras ou da autora dese ano. A min gustame moito lembrar aquel comentario de Xela
de que, en fin, de que a deixasen un pouco tranquila, de que o seu compromiso estaba en escribir, non, dende ela e de entrada para ela, non? É o famoso momento no que la dio describo como muller miope galega. Entón, cústame moito dar unha resposta contundente ata que punto a recepción do premio, non? Foi mediada por ese ser muller, ser autora, porque penso que pesa moito esa circunstancia da visibilidade das mulleres no propio xénero en Galicia. E non sei ata que punto rematei de contestar. No, sí, pero creo que sí, efectivamente, porque as diferenzas son interesantes, por iso eu arrimaba un pouco, claro, quería que se falase un pouco aquí da narrativa, non? Porque na medida que non hai narradoras, claro, eu penso, por exemplo, para mí un pouco sorprendente que ningunha narradora galega levase un premio nacional, non? A estas alturas, non, en fin, por rivalizar aquí, por poñer unha voz que non temos, e ten parte que ver ao mellor con isto que ti dixo, Alba. E logo tamén me interesa un pouco o matiz xeracional. É moi posible que a túa opinión e a túa percepción non sexa exactamente a mesma, non? Porque claro, porque pasaron 2 décadas. O sea, cando se publica o libro de narradoras, pois ti eres unha meniña, e cando se estaban producindo eses debates, aquel ti lembras, Inma, o que digo de tempos? Sí. Pois vos medrastes autorialmente a marxe deses debates, non? Para ben, penso. E entón, bueno, claro, o que ti dis é o que di unha autora do teu tempo, e non sei as demais como ven isto. En efecto, eu creo que aquí si hai ao mellor un pequeno matiz xeracional, porque, claro, creo que nos 90, e agora vou non levar ao terreo da poesía, claro, si houbo unha lectura, e creo que isto está xa non somente sabido, senón incluso estudado, non? E publicado, ademais, houbo, nalgúns casos, unha lectura das nosas obras como se lese o noso propio corpo. É dicir que, digamos, que a nosa procura estética e ética tamén de escribir desde o corpo dunha muller e escribir pois sobre a sensualidade ou o erotismo, como por outra banda fixeran os autores inmediatamente precedentes, non, da xeración dos 80, que obviamente que nos influíran, no meu caso unha evidencia e por suposto que ademais o digo desde, en fin, desde o absoluto recoñecemento, non? Quer dizer, as miñas primeiras obras teñen unha evidente influencia pois, dos autores dos 80 e en concreto dun, non? De Claudio Rodríguez Fer, non? E da súa poesía erótica. Que pasa que a lectura que se fai da obra, por exemplo, de Yolanda Castaño, de Lupe Gómez ou miña, naquel momento, en moitos momentos estaba precisamente mediatizada polo feito de sermos mulleres, de sermos unhas rapazas novas, e incluso, en algún caso, por ser guapa, non? Por exemplo. Entón, esa visión patriarcal profunda, non? Creo que sí, en certo modo, condicionou esa especie de moda violeta. É dicir, ese foi un elemento que creo que co paso dos anos, non, e coa distancia, creo que sí que obxectivamente somos capaces de trazar ese aspecto de relevo. Claro, tamén é certo que os anos van dando ese pouso, digamos, e as obras van tamén collendo os seus propios camiños, o sistema literario vai cambiando, as olladas tamén, hai determinados aspectos, non, aos que acabades de facer referencia, non, con respecto ás narradoras, por exemplo, determinados elementos dun sistema literario pois, que se van normalizando, e unha vez chegados, digamos, ata este momento ou ao momento do Premio Nacional, eu xa non percibín, obviamente, e había anos que xa non percibía, claro, ese elemento da condición feminina, digámoslo así, como un factor de moda violeta, nin moito menos. Eu, ademais, creo que, por exemplo, a miña obra xa era coñecida, en fin, no sistema literario español, non? Creo que iso tamén foi un elemento que pesaba, non? Para, bueno, na concesión do premio, é dicir, non era unha perfecta descoñecida tampouco, non? No sistema literario estatal, digámoslo así. Iso non quita que, en efecto, haxa determinados tics ao que acaba de aludir, pois, Alba, non? Respecto ao ano Xela,
que en efecto se nos pedía, que se nos demandaba constantemente que fôsemos especialistas na obra de Xela Arias polo mero feito de sermos mulleres e sermos poetas. No meu caso, por exemplo, a min pedíuseme para varios medios que escribise algo sobre a maternidade na obra de Xela. Entre outras cousas, supoño que porque na miña propia obra eu abordo, ainda que ao mellor desde outra perspectiva, pero abordo tamén o tema da maternidade. Co cal había aí un sesgo, non? De ler unha obra ou de ler unha autora desde un punto de vista tamén que ten que ser desde outra muller, que tamén é nai, que tamén é poeta, etc. Entón, aí, digamos que se dan por suposto moitos fíos e moitas conexións que non terían que darse, por suposto, claro. Estás aí, Chus? Sí. Eu pensaba que me daba despaso. Xa imos enfiándonos así naturalmente, non? Eu penso que no meu caso é un pouco diferente. Penso que sí que influiu esta especie de, non sei se decir moda violeta, pero un pouco esa presenza mediática das reivindicacións feministas máis intensa dos últimos anos, en que probablemente en que se pensase nos xurados dos premios nacionais que o ensaio está moi falto de mulleres premiadas. É unha intuición, non o sei, pero penso que puido ser un factor a considerar para facer visible ao mesmo tempo a obra dunha muller e a obra o obxecto da obra que tamén era unha muller. Penso que estaba no ambiente un pouco o interese por recuperar figuras de mulleres senlleiras que non teñen a presenza que o recoñecemento que se espera dentro da historia cultural. É posible que influíse iso, porque xa digo que nos premios de ensaio hai moi poucas mulleres, entón pareceme que aí sí que podería ser. E despois pola cuestión xeracional non sei en que medida nos pode afectar. Eu creo que acabas de responder absolutamente. Esa resposta é unha resposta de alguén da túa xeración. Claramente. E eu creo que neste sentido as tres respostas foron distintas precisamente por ese motivo. O sea, non é unha reflexión que teñades que facer explícitamente, sino que vai implícita en como abordastes con notables diferenzas pois este aspecto. Eu quería poñer unha derradeira pola miña banda cuestión en riba da mesa que ten un pouco que ver con isto e non. A ver se consigo explicarme ben. Que tamén é levar un pouco o tema cara atrás. Aquí eu, como historiadora de literatura, pois gústame ter esta perspectiva, non? Houve un debate diríamos, na transición, así, grosso modo, non? Tamén bastante acalorado sobre a necesidade de... O sea, que era mellor, xa desde un punto de vista lingüístico, si facer como que somos unha literatura normalizada e escribir como se fóramos unha literatura normalizada, e esta era unha posición que no seu día defendeu moito Suso de Toro, ou non, ou asumirmos que somos unha literatura cunha posición periférica e cunha serie de déficits históricos e escribir desde aí. E este foi un debate sobre o que hubo posicións diferentes e manifestacións máis ou menos acaloradas. Levando esta oposición, de alguna maneira, o eido da autoría feminina. Hasta que punto está no voso proxecto ou non, é a vosa posición ou non, como vedes esta cuestión? Escribimos asumindo que a posición autorial dunha muller hoxe galega é aínda unha posición problemática? Ou escribimos facendo como que esa é unha posición normal e
temos que preocuparnos só de abordar o noso propio proxecto artístico, estético, intelectual, etc. Non sei se conseguín explicar a dualidade destas dúas posicións. Conseguín explicarme? Sí. Eu, mira, perdade que invirta a orde, pero é que me suxire agora inmediatamente o que di Loli. Eu, como o que traballei era o xénero biográfico, que ten unhas características, ou é o xénero biográfico que ten unhas características moi especiais. Teño que dicir que mirei moito para en biografías, como se facían ou como se están facendo biografías no ámbito anglosaxón, no ámbito xermánico e así, e pareceume que era moi importante escribir unha biografía que estea no ton do xénero biográfico internacional, non? Ou sexa, das biografías que se venden como bestsellers, que venden as persoas da cultura como historias moi lexibles, moi dinámicamente lexibles e tal. Entón, nese sentido, creo que a mí parece importante que desde a cultura galega se escriban as biografías, que hai moitas por escribir desde esta perspectiva. Creo que temos grandes personaxes que merecen esas biografías, que poden ser interesantísimos se as sabemos contar. Creo que non lles facemos non lles faríamos ningún favor, nin á cultura galega, nin aos personaxes, a cada un dos personaxes, de pensar en escribir só para un pouco cubrir ocos ou non sei, alimentar o sistema literario galego exclusivamente. Eu non diría tanto só iso, senón hasta que punto ti, e dedúcese xa, creo, das túas palabras, conseguiches escribir liberada, ou polo menos consciente de que tiñas que liberarte da mochila de estou escribindo nunha lingua que ten a situación que ten, e para unha literatura ou para un sistema literario que ten os déficits funcionais que ten, non? Entón, situarte a priori nesa posición na que ti dis que te situaches nesa posición autorial, me parece que é moi interesante como punto de partida, non? Logo, claro, non somos máquinas, evidentemente, pero eu creo que Chus entende moi ben a pregunta, seguramente por afinidade xeracional entre ela e eu, porque as dúas temos todavía na memoria estes debates, non? Tan acalorados naquele momento, e entón, como eses debates efectivamente marcaban a posición autorial de partida, non? Insisto, logo, a vida e a realidade van por outro camiño, non? Pero eu creo que como autoras sempre nos situamos nun lugar, non? De partida. Entón, Chus creo que explicou moi ben cal era o seu lugar, non sei vos en que lugar, desde que lugar escribíades, agora referíndome a esta cuestión xa en concreto. Sistémica, se queredes, que un palabra que cada vez me gusta menos. Ben, pois eu creo sinceramente que se un é ou unha é un creador ou unha creadora, debe ser radicalmente libre, claro. Senón non se pode crear. Polo tanto, creo que con esta resposta estou incidindo precisamente nesa necesidade de non estar pexado polos condicionantes dun campo, dun sistema literario, etc. Outra cuestión diferente é que, evidentemente, a propia condición feminina ou a propia condición, no meu caso, por exemplo, de filla de labregos, ou de galego falante, ou de muller que vive, non sei, na aldea, ou que sexa, obviamente, iso forma parte da vida, forma parte da nosa percepción, do noso horizonte, digamos, non? Que iso, de algún xeito, module ou modele ou estea presente, non? De xeito máis ou menos explícito ou consciente ou inconscientemente na nosa propia obra, eu creo que soamente é un signo de autenticidade tamén. Pero non a priori. É dicir, que esa posición non sexa priorística, senón que emane de alguna maneira do que somos. Non sei se me expliquei.
Perfectamente. Pois acabasme de dar moi bo fío, Olga, porque eu querería defender exactamente o mesmo. Non sei, ten aí uns versos super famosos Pizarnik que dicían algo así como que escribes porque precisas un lugar onde sexa o que non é. Para min a poesía sempre foi moito iso e tamén, e isto teño contado en máis dunha ocasión, sempre a observei un pouco ensaística, é dicir, eu estou convencidísima de que escribo para acabar sabendo que penso sobre algo, non? De que escribo un pouco confiando nese movimento, que tamén é o movimento do ensaio. Entón, seguramente a precariedade do sistema, seguramente as nosas vulnerabilidades como autoras en feminino, seguramente mesmo, pois, en fin, a vulnerabilidade da propia lingua na que escribes, non? Esa conciencia de estar a escribir nunha lingua que non deixa de perder falantes iniciais, sen máis, non? Cada ano que pasa. Todo iso seguramente este en nós, pero en ningún caso, eu penso que isto é certamente así, en ningún caso está por diante en min cando me sento. Pois se nos hai a Pois, conexión. a min pensaba que era un problema meu só. Eu tamén o pensei, pero non. Au. Marcharon, non? A ver, agora aparece por aí. Sí. Sí, pero... Non sei se... Quedamos desconectadas. No, que dicía que contestastes estupendamente, moi sintéticamente, unha pregunta que a mí me parece que é moi difícil e que, bueno, que demostra de alguna maneira as vosas respostas o que mudaron as cousas. Que, agora que empezamos a ver cunha certa perspectiva histórica xa, non? Ou polo menos algunhas persoas temos xa unha perspectiva histórica as últimas décadas, as últimas 4 décadas, poñamos, pois para min é fascinante ver como mudaron as cousas, non? En certa maneira, cara unha maior liberdade creativa, o que non quere decir unha menor conciencia nin un menor compromiso, non? Me parece que as posicións son moi diferentes e iso significa que nos movemos e que nos movemos cara a algures e moverse sempre é sinónimo de avanzar, non? Creo que o que menos lle convén a nosa literatura é o estatismo porque podemos rer de esclerose. Entón, mentras nos movamos, mentras esteamos facendo camiño, temos asegurado un futuro. Non sei se algunha das persoas que tuveron hoxe a xentileza a acompañarnos na sala e acompañarvos queren comentar ou preguntar algo. Espera, Encarna, perdón, dalle e enchufa, por fin. Bueno, eu que son a persoa de máis edad aquí e que xa vivín uns cuantos anos na Galiza e fora, quería en primeiro lugar darvos os parabéns, non só polo que decides, senón por como o decides. Eu creo que, a parte dos contidos, hai un xeito de falar e de contar diferente e vos formades parte, como mulleres, de esa maneira de contar diferente, na vosa escrita e tamén na vosa fala. Sodes mulleres ousadas e valentes na medida en que coñezo parte da vosa obra, non? E eu coido que eso en Galiza, neste momento, é un ben imparable. Sinceramente, Problemas de son. que por a en xeral, en todo o mundo a creatividade, mirar cara adiante no mundo empresarial é a xestión de Galicia histórica, o que pasemos tan pouco. Agora, cando falabades, estaba pensando en dúas mulleres, cas que falei moito. A ver se nos fan un resume despois. Sí, porque, claro, isto de perder a metade da intervención, sobre todo se pregunta algo, claro.
E eu coido que isto sodes vos e para moitísima alegría vervos así, como cando vexo a músicas tocando batería e guitarra eléctrica, xa está, o elo das mulleres que iniciaron outras fai moito tempo, sigue en marcha. E xa non é un elo, é un colar de varias voltas. Así que moitas gracias e parabéns. Permitídeme que vos dé aquí feedback do chat que tiñamos e temos... Creo que está colgado, Loli, porque Estades nos escoitando? Estou fatal ahora mismo. Bueno, pois se non nos escoitades, Olga... Agora sí. Houve pequenos momentos de que se nos ia aí a conexión, pero bueno, eu creo que o importante e o grosso da intervención si o escoitamos, bueno, polo menos no meu nome quero, bueno, agradecer, claro, esa intervención e bueno, que en efecto é un colar de varias voltas nas que todas estamos, de algún xeito, e que bueno, que neste pequeno sistema literario a sororidade tamén fai moi ben o seu traballo. Sí, bueno, iso é verdade que perdimos aí que se nos quedaba, pero seguimos o fío. Efectivamente que moitas gracias polas túas palabras. Eu desde logo estou convencida de que as novas xeracións, aquí estas xeracións que estades presentes, que vides despois e as seguintes, pois estamos avanzando territorios cada vez con máis claridade, con máis pulo, non? Ou seja, que tamén me sumo a esa alegría da Encarna era que intervía, non? De ver como a cousa vai adiante, como vai con forza. Se non hai máis intervencións, quería simplemente rematar citando a alguén que temos no chat en directo, que é unha música e unha persoa moi querida nesta casa, porque o ano pasado pois foi encargada do concerto das letras que sempre fai o Consello, o de Xela Arias, que é Laura Lamontagne. Laura, sabes que te queremos moito.